Así recibiron o Papa esta tarde no Madrid Arena. É o segundo día que está na capital do Estado e saiu todo tal e como estaba previsto. Galicia estivo presente non son os moitos galegos que asistiron a velo, senón nas alfombras florais polas que camiñou no seu percorrido pola Rúa de Alcalá. Nelas, os veciños de Ponteareas empregaron máis de 30.000 flores. Millóns de persoas pendentes de cada detalle do seu discurso. Pola tarde insistiu en renovar unha sociedade na que se favoreza o diálogo. Hacer hilos nuevos para tejer redes nuevas que armonicen todos los ámbitos de la vida, para entramar una sociedad renovada, en donde el tiempo se impregne de eternidad. La cultura custodie la memoria y favorezca el diálogo. Continúa moi grave o escalador que este mediodía caeu dende unha altura de 12 metros no monte do Galiñeiro, en Gondomar. O helicóptero dos gardacostas de Galicia trasladou no hospital de referencia, o Álvaro Cunqueiro. Un compañeiro avisou o 112 da caída nunha zona inaccesible. Estamos vendo a imaxe en directo do partido do Leima Coruña contra o Estudiantes. O Leima busca o ascenso á Liga ACB. Aí teñen, imaxe en directo, repetimos, dende o Coliseum. A final polo ascenso ante o Estudiantes está na prórroga. Estamos vendo na G2. Que tal? Boas noites. O Papa León XIV continúa coa súa axenda en Madrid. Unha visita que non se limita só aos actos relixiosos. O pontífice quixo tamén achegarse ao mundo da cultura, economía e do deporte. A xornada conclúe agora cunha cea xunto ao arcebispo Marcos Sueiro. Que tal, Antía? Agótanse as palabras para describir a actividade frenética do Papa. A visita apostólica vai medrando en intensidade e tamén en emocións. Esta tarde, León XIV teceu redes coa cultura e o deporte neste Movistar Arena onde está o equipo da Galega. O acto foi unha continuación da celebración esta mañá do Corpus en Cibeles, unha eucaristía na que participaron máis dun millón de persoas, fíxese no dato, en a que pediu aos católicos que converteran a fe en entrega cara aos demais. En términos parecidos, falou aquí hai unhas horas. Durante o acto coa xente da cultura, o actor Antonio Banderas dixo, por exemplo, que fora víctima do feitizo de Deus. Escoitáronse máis ideas de compromiso e tamén de agradecemento por parte dos participantes. Finalmente, o Papa concluiu que hai que tecer redes para que a cultura custodie a memoria e favoreza o diálogo. Para entramar una sociedad renovada, en donde el tiempo se impregne de eternidad. La cultura custodie la memoria y favorezca el diálogo. La educación promueva la búsqueda de la verdad con espíritu crítico. El arte despierte asombro y genere emociones nobles. La empresa reconozca la dignidad de la persona y el trabajo siga siendo motor de esperanza. La paz esté con vosotros. Fronte a máis dun millón de persoas que ategaban a Praza de Cibeles de Madrid, o Papa León XIV pronunciou unha homilía que durou 10 minutos en a que apelou á tradición católica española. Que la religiosidad que desde hace siglos anima este país no sea un museo del pasado que visitar, sino una escuela de fe de la que beber también hoy. Sen esquecerse, como é habitual, de lanzar unha mensaxe pros máis desfavorecidos. Que nadie puede arrodillarse ante el Señor y despreciar al hermano. Nin tampouco sobre os desafíos que enfronta o mundo. Comprometernos personalmente en la construcción del bien común. Como fieis máis ilustres, a familia real que foi ovacionada polos asistentes, tanto o subir como o baixar do altar. E con protagonismo tamén das 16 alfombras florais elaboradas polos alfombristas de Ponteareas, na que foi a primeira procesión do Corpus que un papa celebra fora de Italia.
As alfombras florais de Ponteareas son moito máis que unha expresión artística e tiveron o seu protagonismo este domingo nos actos do Papa en Madrid. Son 16 alfombras de 3 metros de ancho ao longo de máis de 500 metros pola Rúa Alcalá, por onde discorreu a procesión eucarística do Corpus Christi. Para esta fermosa e laboriosa arte floral tamén tivo palabras o pontífice. Las solemnes procesiones de este día han plasmado durante siglos la piedad, el arte, la música, la arquitectura y todavía hoy expresan y manifiestan el sentimiento espiritual de este país también a través de la belleza y la elegancia de las alfombras florales. Para decorar a rúa con esta arte floral e que todo estivese preparado, a Asociación de Alfombristas de Ponteareas traballaron gran parte da noite. Nos estivemos desde as 8 da tarde e acabamos como ás 4:30 da mañá. Xa nin dormimos, xa coa emoción de voltar e ver o proceso. As alfombras foron elaboradas durante unhas 7 horas e precisaron a utilización de máis de 30.000 claveis. Entre ese millón de fieis que se deron cita hoxe en Madrid, xo escoitaron, atopamos acentos ben coñecidos. Moitos galegos non quixeron perderse vivir esta cita papal dende unha posición privilexiada. Buscamos entre a multitude de decibeles os dous párrocos que horas antes víamos partir desde o Carballiño para asistir á misa do Corpus. Localizámolos acalorados pero felices. Feliz de compartir esta experiencia ca xente das parroquias que veu aquí a Madrid para vivir esta experiencia de fe e de igrexa. Eles ocuparon un lugar privilexiado con celebrando no altar moi preto do pontífice. Unha satisfacción e unha alegría de poder haber asistido á celebración da Eucaristía co Papa, velo tan preto, tuvémolo moi cerca en varias ocasións e sobre todo esa chamada que nos fai a seguir anunciando ese mensaxe do Señor. Tamén estiveron preto os milleiros de voluntarios que participan na organización, entre eles hai tamén galegos como Carlota de Marín. É maravilloso, de verdade, estamos todos tan felices, é magnífico logo ver ao Santísimo exposto que o Papa nos ha bendecido, ha sido brutal. Elías de Alvarellos, Boborás, dormiu poucas horas pola noite, estivo de voluntario na Vixilia da Mocidade. La verdad que una experiencia muy bonita, aunque no pudimos ver la misa, pero poder ayudar a que todo saliera adelante te hace sentir moi bien. Unha xornada de convivencia na que se escoitaron acentos diversos. Xornada intensa do Papa que aínda deixa imaxes e emocións por contar. Esta está sendo unha fin de semana excepcional. Sabela Romar. Antía, pois a verdade é que a palabra excepcional sí que estamos escoitando moito nestas últimas 48 horas aquí en Madrid, e que realmente a visita dun Papa, neste caso León XIV, a España, despois de 15 anos de que viñera o último, é algo excepcional en sí mesmo, xa polo que ten de inédito e de inusual. É tamén excepcional o momento memorable para eses máis de 2 millóns de peregrinos, xente extra que está estes días aquí en Madrid, que quixeron estar preto do Papa. Tamén excepcional, ademais do aspecto relixioso, do aspecto social, o aspecto económico. A Conferencia Episcopal calcula un retorno económico da visita do Papa a España duns 150 millóns de euros. Como mostra, moitos dos artigos que se crearon especialmente para lembrar e conmemorar esta visita, como habanos ou gorras, están literalmente esgotados. Difícil conseguir algún deses elementos aquí nas tendas de agasallos de Madrid. Tamén esgotados uns pastéis, unhas pastas de té que se están facendo especialmente para a ocasión. Hoxe voaron literalmente. É excepcional tamén que hoxe domingo moitos tiveron que madrugar en exceso, como nunca se fai ás veces un domingo, para coller sitio e coller un lugar privilexiado nesa misa multitudinaria que celebrou e oficiou o Papa León XIV hoxe na Praza de Cibeles. Aínda estaba despuntando o sol en Madrid e xa había milleiros de persoas facendo ringleiras para coller sitio en Cibeles. Mentres os máis privilexiados observaban e tomaban fotos desde os balcóns.
As imaxes aéreas evidencian a magnitude dun evento que despregou medio cento de pantallas gigantes no centro de Madrid para chegar ao case 1.200.000 espectadores ali congregados. Laicos, religiosos de múltiples congregacións, cristianos ortodoxos, nenos e nenas de primeira comuñón. Un dos momentos loxísticamente máis complicados foi precisamente a comuñón de tantos fieis coa participación de sacerdotes, ministros extraordinarios e voluntarios asistenciais para augas en man. Repartíronse 500.000 de formas, consagradas parte delas neste centro cultural reconvertido en capela. Tamén se repartiron pastéis, receita exclusiva para a ocasión, un agasallo da Comunidade de Madrid aos peregrinos que se esgotou rapidamente. Pero de verdad que non me quero quedar sin probarlo. Tanta xente en Madrid que chegou a todas partes. Na Feira do Libro houve unha auténtica avalancha unha vez rematada a procesión. E nos museos celebraron unha noite en branco e amarelo na honra do pontífice, xestionada tamén por voluntarias. Toda esta planta es la que permanecerá abierta hasta las 11:30. Pero a anécdota que máis circulou nas redes foi esta. O 6-7 co que León XIV agasallou os seguidores máis novos. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe. O luns 8, a visita do Papa ao Congreso dos Deputados. O mércores 10, o Papa visita Barcelona e celebrará a Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia, coa bendición e inauguración da Torre de Xesucristo. O xoves 11, o Papa León XIV visita as Illas Canarias e celebrará a Santa Misa no Estadio de Gran Canaria, na cidade das Palmas. O venres 12 será a derradeira xornada da visita do Papa a España e finalizará cunha retransmisión especial da Santa Misa que o Papa realizará no porto de Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia con Marta Darriba, Marcos Sueiro e Alberto Varela. Despois do encontro oficial co Papa, o presidente fixo unha paréntese na súa convulsa semana política onde o seu nome aparecía nos papéis que está a investigar anticorrupción. Xunto a súa muller, viaxou no Falcon ata o Festival Primavera Sound que se desenvolve en Barcelona. Alí reuniuse con varios artistas, asistiu a concertos e saudou os asistentes. O seu equipo gravouno e despois publicarono nas súas redes sociais. E o Porriño será clave para desvelar as causas da traxedia da Adamuz. A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios axudicou o Centro AIMEN e o CENIM a análise metalúrxica das vías accidentadas o pasado xaneiro. Un contrato que, polo momento, ten carácter provisional á espera de que a autoridade xudicial certifique a súa idoneidade e dé a luz verde definitiva. Lembremos que no accidente de Adamuz en Córdoba faleceron 46 persoas. Aconteceu o pasado 18 de xaneiro. E chegan boas noticias dende o Hospital Gómez Ulla de Madrid. As persoas que permanecían en cuarentena como contactos tras os casos de antivirus no Ondius xa poden volver a casa. Con todo, terán que continuar illados durante uns días nos seus domicilios. Aínda continúa ingresada unha persoa que deu positivo. Está baixo supervisión médica e presenta febrículas en que empeorase a súa situación nas últimas horas. Perú celebra hoxe a segunda volta das eleccións presidenciais. Máis de 27 millóns de cidadáns están convocados ás urnas para escoller quen gobernará o país os próximos 5 anos. As últimas enquisas dan un empate técnico entre o candidato da esquerda, Roberto Sánchez, e a dereitista Keiko Fujimori. Os comicios celébranse nun contexto de forte inestabilidade política que levou o Perú a ter 9 presidentes nos últimos 10 anos. Os colexios electorais permanecerán abertos ata as 7 da tarde, hora peruana, ás 12 da noite daqui. A Alianza da OPEP, a Organización de Países Exportadores de Petróleo, aprobou un novo aumento da produción de cru de 188.000 barrís diarios. Este incremento, que se vai aplicar a partir de xullo, é a cuarta suba consecutiva dende o pasado mes de abril. Dende entón, a produción aumentou en 600.000 barrís diarios. A medida busca incrementar a oferta mundial e aliviar a presión sobre os prezos mentres continúa o peche do Estreito de Hormuz. A chegada de SAIC a Ferrol e as Pontes sitúa a Galicia como referente europeo da mobilidade eléctrica. O clúster da automoción pide produción propia e a Xunta fixa unha meta clara. Pide a empresa que antes de 2030 a metade das pezas se fabriquen na nosa comunidade.
O proxecto para producir vehículos eléctricos que o grupo chinés SAIC vai instalar no porto exterior de Ferrol e nas Pontes terá un investimento de 200 millóns de euros e vai crear 1.300 empregos directos só na primeira fase. Dende o sector galego da automoción consideran que é unha oportunidade de ouro para seguir medrando. Y juntamos la capacidad productiva de una planta como Stellantis Vigo, que fabrica 1 de cada 4 coches fabricados en Europa, y ahora le sumamos el anuncio de SAIC, dice que va a fabricar coches 100% eléctricos, pues ya tenemos los dos tipos de tecnología en nuestra comunidad. Entonces, ninguna duda de que vamos a ser referente en Europa. Creen que vai supor un revulsivo pro ecosistema da automoción galega. Ya solo localmente va a tener un efecto tractor importante en la comarca, ¿no? Ahora tenemos que buscar la manera de que integre el 100% de la cadena de valor que ya tenemos en nuestra comarca, ¿no? Estamos hablando de las empresas de componentes, estamos hablando de ingenierías, estamos hablando de la logística, estamos hablando de todo el ecosistema de la automoción, y ahí es donde tenemos que trabajar, ¿no? Un efecto que se multiplicaría se no canto de facer só a ensamblaxe final dos vehículos como está previsto inicialmente se fabricasen tamén aquí os compoñentes. A fabricación xeraría máis empregos tanto directos como nunha industria auxiliar que está preparada para asumir o reto. Dende a Xunta creen que toca traballar para conseguir que o grupo chinés asuma o compromiso para a fabricación local. Creen que no 2030 a metade da produción podería realizarse xa en Galicia. Un rapaz de 17 anos morreu electrocutado ao saír da súa piscina en Gelbes, Sevilla. Ao parecer o adolescente, ao tocar un electrodoméstico, recibiu unha descarga eléctrica e faleceu ao momento. A Garda Civil está a investigar os feitos. Barallan a posibilidade de que estar mollado puidese estar detrás do fatal suceso. Están á espera dos resultados da autopsia. Neste pequeno municipio sevillano están consternados polo acontecido. Decretaron 3 días de loito oficial. Continúa en estado moi grave o escalador que caeu dende unha altura de 12 metros no monte do Galiñeiro, en Vincios, no concello de Gondomar. Este é o momento no que o Pesca 2, o helicóptero dos gardacostas de Galicia, subía o montañeiro accidentado para, despois de ser entubado, trasladalo ao hospital de referencia, o Álvaro Cunqueiro. Foi un compañeiro que practicaba deporte co accidentado este domingo o que deu aviso ao 112 da caída nunha zona inaccesible. Recibimos a chamada ao 112 informando dunha persoa que se había caído escalando no Monte Galiñeiro, que estaba moi grave. Ao chegar estaban os compañeiros de ambulancia máis o GES de Valmiñor. O noso labor ali foi colaborar con urxencias médicas, ca médica, e trasladar o ferido a unha zona que onde o helicóptero pudiera trasladala. Sí, a zona de difícil acceso é hasta a persoa un pouco ferida, pois a médica de garda que estaba na ambulancia medicalizada decidiu mellor trasladalo no helicóptero. En Ponte Caldelas, un home de 29 anos faleceu tras bater o seu coche contra unha árbore, logo dunha saída de vía na que invadiu o carril contrario. O outro ocupante do turismo continúa ingresado na UCI do Hospital Álvaro Cunqueiro en estado grave. A vítima mortal era un veciño de Soutomaior moi coñecido na zona por adicarse a curtar madeira. Ningún deles levaba posto o cinto de seguridade. En Narón buscan un home de 43 anos que desapareceu este sábado pola mañá. No dispositivo de busca participan efectivos da Policía Nacional, da Garda Civil e da Policía Local e Protección Civil de Narón. O desaparecido é asesor do Goberno Municipal de Narón e colaborador en varias entidades da localidade. As autoridades solicitan a colaboración cidadá para obter información sobre o seu paradoiro. Tampouco apareceu o seu vehículo, un Opel Corsa de cor gris. E xusto nesta época de bo tempo no que as motos multiplican a súa presenza nas estradas, a Garda Civil intensificará os controis dende agora e ata outubro para conseguir reducir a sinistralidade. Alejandro Álvarez. Sí, Antía, controis que se intensificarán sobre todo durante a fin de semana, xa que entre o venres a tarde e o domingo a medianoite é cando se rexistra maior número de accidentes de motoristas. Durante estes controis prestarase especial atención a aspectos como, por exemplo, o exceso de velocidade, tamén os adiantamentos, o consumo de alcohol e de drogas ou tamén pois o que se empregue os elementos de seguridade como, por exemplo, o casco. O ano pasado, aquí en Galicia, 2 de cada 7 falecidos nas estradas levaban unha moto.
Ca chegada do bo tempo son moitos os condutores que collen a súa motocicleta para desfrutar das vantaxes que ofrecen estes vehículos. Con todo, a Dirección Xeral de Tráfico ven observando nos últimos tempos un incremento da sinistralidade neste colectivo. Feito, segundo os datos do ano pasado, en Galicia 2 de cada 7 falecidos en accidentes de tráfico eran motoristas e a sinistralidade produciuse maioritariamente en vías secundarias. Podes ter unha moto como calquera destas que son novas e teñen todo tipo de seguridades, pero se chegas a unha carretera que está feita a un Cristo, aí non hai que che salve. O exceso de velocidade, as distraccións, non respetar a distancia de seguridade son algunhas das causas dos accidentes nos que se ven involucrados os motoristas e que habitualmente rematan cunha saída de vía ou cunha colisión contra outro vehículo. Por iso a DXT está a desenvolver unha campaña de vigilancia sobre os vehículos de dúas rodas que se realizará durante as fins de semana ata outubro. Na moto non podes beber, iso é o primordial, porque vas en dúas rodas, non é como ir nun coche. A metade dos motoristas falecidos en sinistros viais tiñan máis de 45 anos e os vehículos que sufren máis accidentes son as motos grandes, con cilindradas superiores ao medio litro. Por iso, dende a Garda Civil de Tráfico recomendan respetar os límites de velocidade, evitar o consumo de alcohol e realizar unha conducción preventiva, porque na moto os sustos teñen consecuencias. A supresión da parada de autobús entre o Concello de Ourense e San Cibrao das Viñas xerou un malestar entre os veciños desta localidade. Din que levaba anos dando servizo aos traballadores do polígono e que a nova ubicación carece das medidas de seguridade necesarias. Despois de décadas cunha parada de autobús no límite entre Ourense e San Cibrao das Viñas, os veciños desta última localidade recibiron con estupor a súa eliminación por parte do Concello de Ourense. Moi mal, porque leva aí 30 e pico anos, os meus fillos se viñeron ela cando iban ao colegio Ourense, e agora que a quiten, pois, a ver, isto non é normal. Porque afecta moito, porque é unha parada que leva máis de 30 anos aquí, que sempre convivimos con ela e que lle dá servicio a veciños de San Cibrao, pero tamén a veciños de Ourense. Unha parada segura, que está colocada aí estratégicamente, porque ao final pois hai o sitio onde hai para colocar unha marquesiña, unha parada na que se xuntan a veces 20 ou 30 personas para coller o autobús en horas punta, e é como unha zona de intermedia, non? De intercambio de xente que deixa o seu coche aquí e vais á cidade no autobús. Esta parada da liña 3 utilizábana principalmente os traballadores do polígono industrial. Agora o autobús para a 150 metros do lugar nunha ubicación que os veciños consideran insegura. Cambiouse a parada do autobús para unha zona que, bueno, non é unha zona segura, non hai un cruce de peatóns para a xente. O autobús para no medio da carretera, e hai cousas que non te nesta vida, non... A nova parada do autobús non conta con beirarrúas nen paso de peóns. Pecha a edición número 48 da Feira A Banca, Semana Verde en Silleda, despois de reunir preto de 800 expositores e celebrar 3.700 mesas de negocios con operadores alimentarios e turísticos. Un ano máis, o sector agrogandeiro, que estivo na orixe desta feira, foi tamén protagonista. A feira deste ano congregou en Silleda máis de 108.000 visitantes para coñecer as últimas novidades en pequena maquinaria, bioenerxía, turismo ou produtos agroalimentarios. Arrancábamos con 793 expositores, que é a nosa mellor marca nos últimos 19 anos. Eso xa auguraba unha moi boa feira, un pouco na liña do ano pasado, e a verdade é que estamos cumplindo todos os obxectivos que tiñamos. A Semana Verde naceu no ano 78 como escaparate tecnolóxico da mecanización do sector agropecuario. Desde as primeiras edicións, o gando autóctono tivo o seu espazo e convocaba gandeiros de todo o país. Para as razas en peligro de extinción foi fundamental. O sea, nós estamos vindo aquí ininterrumpidamente desde os anos 80, e a partir dos anos 90 xa con maior presencia, e cada vez que viñamos á feira, nos días seguintes os reclamos que había de información e de achegamento da xente a estas razas era moito maior que durante o ano. Foi un trampolín impresionante. En 48 anos o evento abriuse a novos sectores, o Salón de Alimentación do Atlántico, o de Turismo de Galicia, e máis de 200 actividades que se celebraron este ano, con experiencias gastronómicas, actividades ecuestres e caninas. Arredor de 800 deportistas toman parte na proba que se disputa en Lugo da Liga Galega de Hip Hop. A competición inclúe varias modalidades individuais e de grupo. É unha oportunidade de achegarse a un movemento cultural e artístico que cada vez conta con máis seguidores.
O hip hop é unha forma de vivir, unha cultura, sobre todo para os bailaríns, pero tamén implica moito máis, e sobre todo compartir cos demais compañeiros. Hoxe vemos unha das probas da Liga Galega de Galicia, esta vez toca en Lugo e hai máis de 800 participantes e casi 80 grupos. Valorase varios criterios, entre eles está unha impresión do global do grupo, a técnica, a musicalidade e tamén a coreografía. Para mí o hip hop é unha forma de expresarme. E gústame porque, verdade, é sencillo de aprendelo, pois expresarte aí bastante ben. Yo empecé a bailar con 3 años, entonces desde que empecé a bailar me ha encantado porque en momentos de tensión como que me alivia un montón. A mí gústame porque expresome moito con él, é a miña forma de bailar. Vale para todo el mundo, o sea, perfectamente. A mí me gusta el hip hop para poder bailar y hacer un poco de deporte, que tampoco viene mal. É moita técnica, pero tamén creo que é moi importante saber disfrutar. Creo que se nota moito cando conectas cos teus compañeiros bailando. E moita celebración porque o Leima Coruña acaba de ascender a Liga ACB. Aí teñen imaxes en directo dende o Coliseo onde o conxunto coruñés está a festexar o seu regreso á élite. Só un ano despois de perder a categoría, os herculinos volven cos mellores. A vindeira temporada teremos 3 equipos galegos na ACB: Breogán, Obradoiro e Básquet Coruña. E continuamos con outros asuntos porque onde antes había unha simple parede, agora hai toda unha obra de arte. O Rexenera Fes garda hoxe os seus pincéis despois de transformar un ano máis o barrio das Flores en Carballo. Andrea Otero. Sí, un festival de arte pública que ten como obxectivo rematar co feísmo e tamén rexenerar espazos, de aí o seu nome. Deste xeito agora este barrio das Flores de Carballo loce moi colorido. Nesta nova edición participaron un total de 5 muralistas, todos eles con proxección galega, nacional e tamén internacional. Un bo exemplo é este que podedes apreciar aquí ás miñas costas, un mural que foi elaborado pola artista local de aquí de Carballo, Isa Bermúdez. Rematan 10 días de traballo artístico nas rúas de Carballo, desta volta no barrio das Flores, e algún dos muralistas aínda está dándolle los últimos retoques á obra. Entre os participantes nesta 12ª edición, 3 mulleres e 2 homes con cada en súa técnica, artistas chegados de Croacia, de Grecia, das Baleares, de Madrid e unha carballesa, Isa Bermúdez. Este que temos aquí detrás que é de Isa Bermúdez, ademais é un artista local de aquí de Carballo que xa lle tocaba, non? Dar o salto ao Rexenera Fest, porque estuvo varios anos pintando e formándose, e xa era o momento. Entre outros obxectivos, este Festival de Arte Pública busca mellorar a contorna urbana. É sacar digamos, a arte á rúa, non? Que sexa visible para todo o mundo, sen ter que ir a un museo, non? A pagar unha entrada. Rehabilitar espazos, tamén unha pata importante do proxecto, e despois crear un diálogo social, non son meras decoracións. Os artistas do Rexenera Fest xa deixaron máis de 70 murais nas paredes de Carballo. Tapices florais e fervor relixioso danse a man no Corpus, a festa grande de moitas vilas galegas. En Ares e Ponteareas o seu carácter de interese turístico internacional brilla máis que nunca, mesturando a beleza da arte no chan coa dozura dos máis pequenos que celebraron hoxe a súa comuñón. As rúas de Ares amosaron ao mundo as súas alfombras florais en honor ao Corpus. De novo sol e de novo beleza nas rúas dos tapices máis emblemáticos de toda Ferrolterra e de novo moita xente. Agora viaxamos ao sur. Desde 1857 os mosaicos feitos con flores tapizan o chan de Ponteareas no día do Corpus Christi. É unha festa de traballo colectivo dos ponteareáns, pero tamén un escaparate para amosar a súa arte ao mundo. Dende 2009 esta festa que non deixa de medrar en afluencia de público, especialmente en días de sol como este domingo, é de interese turístico internacional.
La verdad es que es súper interesante, o sea, lo recomiendo 100%, 100%. Al final esta fiesta se trata de participar un pouco nella. É un traballo tan grande, que é precioso, precioso. Parécenos moi bonitas, ademais que, bueno, levan moitos anos e a experiencia tamén vale. Cando ben feita a alfombra teñen que sentirse super orgullosos do que acaban de facer. Súper precioso. ¿Yo qué quieres que te diga, hija? Si es que me ha encantado esto. Haceme fantástico. Unha tradición que merece moito a pena e é moi recomendable. Pero o Corpus Christi é unha festividade do calendario litúrxico católico onde os crentes celebran a presenza de Cristo. En Ponteareas, como en toda Galicia, as alfombras son efémeras. Son feitas para ser destruídas polos pestos que acoden á procesión que se adentra na vila baixo outra fermosura convencional, a choiva de pétalos, é dicir, a choiva de aromas e de cor. Burela volveu saír ao mar para honrar a Virxe do Carme. A procesión marítima, acto central das súas festas patronais, dá paso agora unha longa noite de verbena na localidade. O ciclo festivo pecharase mañá co traslado das imaxes ata o Templo de Santa María. Uns 600 kilómetros de viaxe en furgoneta, unha noite enteira sen dormir e centos de mans traballando contra reloxo. O reto era enorme, engalanar con flores medio kilómetro da Rúa Alcalá de Madrid, precisamente no mesmo día no que Ponteareas celebra o seu Corpus. Case 200 voluntarios aceptaron o desafío e volveron levar a arte das alfombras galegas ata unha cita histórica. Xo fixeran con San Xoán Paulo II en 1982 e con Bieito XVI en 2011. E hoxe, 15 anos despois, estes 30.000 carabeis abriron camiño ao paso do Papa León XIV na procesión do Corpus Christi. Un momento histórico.